Francesco Tonucci, tamén coñecido polo pseudónimo de Frato, é un educador e psicopedagogo italiano, autor de numerosos libros, todos arredor da infancia na sociedade actual, e que hoxe nos trae, da man de Calandraca, pois este Por que as nenas e os nenos? O autor di que o título do libro ven porque isto é como unha conversa entre amigos e que moitas veces lle fan esa pregunta. Calquera que este un pouco interesado na infancia ou simplemente na escola, nos nenos, calquera estudante, por exemplo, de ciencias de educación, penso que debe ter a Francesco Tonucci de man e ler moi atentamente as súas recomendacións.